Bo día, señora conselleira. Eu teño que empezar por corrixirlle na súa intervención quen formou parte desas xornadas. Hubo un esquecemento a representación dos traballadores e traballadoras do mar. Os sindicatos non estaban nunhas xornadas que lles afectan moito e ademais forman parte do Consello de Pesca. Sin embargo, non tiveron cabida as súas opinións nesas xornadas. A pesca é unha profesión dura que conta, ademais, cunha baixa valoración social. A súa comercialización depende de intermediarios, as políticas de subvencións exercen un efecto perverso sobre ela e non se incentivan as boas prácticas. O sector pesqueiro galego rexeita as continuas rebaixas nas cotas e totais admisibles de capturas que aproba Bruselas cada ano, polo que pide a eliminación ou modificación de coñecido como principio de estabilidade relativa o tratado polo que a Unión Europea asigna a cada un dos Estados membros unha porcentaxe fixa do TAC determinado para cada unha das especies. Eu lle teño que dar a benvida ao club deses radicais nacionalistas, entre os que me atopo, que levamos denunciando a política pesqueira común dende a integración do Estado español na Unión Europea, dicindo que fomos vendidos polas forzas do sistema PP e PSOE en función de outros intereses. Dos que levamos denunciando durante estes últimos 30 anos que a implantación do principio de estabilidade relativa era unha fraude e respondía a capacidade política de algúns Estados membros fronte a falla de interese do Estado español na defensa do sector primario e en concreto do sector do mar e do complexo mar-industria. O Estado español, que se aderiu á Comunidade Europea 3 anos máis tarde, tivo que conformarse cun 4% das toneladas distribuídas entre os países, un feito que provocou que as cotas de pesca coas que conta a frota galega sexan moi inferiores á súa capacidade pesqueira. O cludos que levamos denunciando que era mentira a definición e principio da política pesqueira comunitaria que dicía as posibilidades de pesca distribuiránse entre os Estados membros de tal xeito que se garanta cada un deles a estabilidade relativa das actividades para cada poboación ou pesquería. Unha grande mentira, unha grande fraude. A mesma mentira que vostedes mantiveron todo ese tempo rexeitando e non escoitando as propostas que se lle fixeron ao longo destes anos para combater e recorrer e atacar o principio de estabilidade relativa, non defendendo os intereses da poboación mariñeira que os votara. O sistema coñecido como de estabilidade relativa ten provocado que moitos barcos tiveran que abanderarse en outros países como Inglaterra ou Francia, xa que eles si posúen cotas. Como consecuencia, Galiza perde barcos e capacidade pesqueira. Nos últimos 4 anos teñense despezado 129 buques que operaban só no porto de Vigo. Fronte a esas posicións chamáronos antieuropeos, que non tiñamos nin idea, que defendíamos autarquía. Agora veñen darnos a razón. Desprezaron as posicións que defendían que vostedes estaban obrigados a defender o complexo mar-industria polo seu significado económico, 11% do PIB galego e 19% do emprego, sendo este emprego dunha alta componente intensiva na forza de traballo e, polo tanto, dunha grande repercusión social. Fronte ás posicións que se manifestaban en contra do despezamento de barcos, vostedes non tiveron unha actitude combativa, só de sumisión. O exemplo máis claro foi o Vox irlandés, lémbrese, conselleira, da flota dos 200, o ano seguinte 168, e así sucesivamente hasta a situación de ruína actual. O corolario de principio de estabilidade relativa da política pesqueira común foron os TACs, repartidos mantendo as bases iniciais e, polo tanto, tratando de xeito igual os desiguais, disminuían os TACs, disminuían as cotas para todos, pero facendo insostible a actividade para os que menos tiñan. Sacralizáronse os informes científicos interesados e desprezaron os nosos dereitos de pesca do mesmo xeito que agora se fai coa austeridade. Austeridade no reparto de cotas, pero máis austeridade para os máis débiles, para os que non se poden defender. Mentres, outros defendemos unha política progresiva que recupere os stocks, o mesmo cos sectores productivos que os que vostedes non lles fixeron caso.
Señora conselleira, do dano feito non hai xa quen nos libre. Os despeces, as asociacións do esforzo pesqueiro, os arqueos das embarcacións só serviu para reducir a nosa flota, mentre as últimas noticias din que non somos capaces de chegar a abastecer o 60% do consumo de peixe do Estado. De onde verá o resto? Por que somos deficitarios en peixe? Temos que importalo cando non podemos pescalo pola política defendida do goberno do Estado e dentro do goberno da Xunta nestes anos. A insensibilidade do Partido Popular foi sonada, o despiste respecto das mallas e as provisións no arrastre non nos colleu de sorpresa. Igual que non pode collernos de sorpresa que vostede, o fío da presentación por arbi dun memorándum ou a reclamación en Estrasburgo ou doutros fronte a súa posición, veña hoxe a expoñernos unha posición do sector. Cal foi a súa posición todos estes anos? Todos xuntos contra o principio de estabilidade relativa. Que hai algunhas preguntas que quedan pendentes. Vai vostede apoiar aqueles que xa teñen presentado demandas? Vai demandar da Unión Europea e das autoridades españolas a retirada das sancións que gravan as pesquerías da Xarda? Vai demandar vostede máis tag de xurelo de bocarte que afecta as nosas flotas? Vai vostede facer que a inspección pesqueira estea coordinada e non haxa 4 entes inspectores machacando e acribillando a nosa flota pesqueira? Ten vostede pensado crear o encargo do protocolo a bordo relacionado coas inspeccións? Xa se fixo, que se lle preguntou, se xa o fixo, dea contas, igual que nos pode dar contas neste Parlamento de cal son as medidas para conseguir un maior valor engadido do sector que faena e pesca. Vivir para ver, 30 anos perdidos e agora dándonos a razón, vaya panorama, e vostede sin enrubiar. Pero eu quero insistir tamén en que me diga que vai facer para proteger as tripulacións ante as paradas obrigatorias para a recuperación de especies ou detectarse toxinas. Por exemplo, estamos agora coa veda do polvo, que durará 6 semanas. É dicir, non poderán ir ao cefalópodo, a pesca do cefalópodo ata o 4 de xullo. As tripulacións enfrontanse, por tanto, a 45 días nos que a maioría dos aparellos irán a vender, se dedicarán aos aparellos e venderán o peixe a prezo regalado. Outros mariñeiros máis desafortunados enfrontanse ao paro ou decidir o patrón non cambiar de artes. Só o seguro para un barco de 3 tripulantes son 600 euros ao mes. O sector solicita o acceso á prestación por desemprego durante as paradas ou polo menos que se lles exima do pago da Seguridade Social. Nesta proposta de promocionar o consumo de peixe, que vostede tamén falou, como parte dunha dieta saludable e equilibrada, non falou da posibilidade de establecer unha aplicación de IVA reducido do 4%. Mentras tanto, a xustiza siga adiante. Admitiu o recurso do arrastre contra o plan do Cantábrico. Non sabemos se vostede vai apoiar estas denuncias, vai apoiar o sector. O sector presentou o recurso porque de sempre se mostrou contrario a cos barcos que se despedazan cos axudas públicas, ademais pudesen vender a cota asignada que na modificación do 2015 se ha quedou solucionado, pero se non reciben axuda sí que poden vender a parte de cota, o cal supón tamén unha discriminación porque sigue beneficiando a quen mantén e sigue prexudicando as frotas máis débiles, os barcos con menos capacidade económica. Me gustaría que me contestara a estas preguntas. Na segunda intervención trataremos outros puntos do tema. Gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo.